Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, ointes da Radio Clementina. Hoxe imos a presentarvos un xogo. E de que será? De matemáticas ou de lingua? No, é moito máis divertido. É o castrómetro. Canto sabes de castros? É moi doado xogar. Cada neno e cada nena ten unha plantilla con preguntas. Cada pregunta ten 3 respostas e só unha é a correcta. Imos a dicirvos unha pregunta e tendes 20 segundos para pensar e marcar a resposta correcta. Moita sorte, acertade todos os que poidades. Pregunta número 1. Onde está o castro de Castrolandín? A. En Cuntis. B. En Porto do Son. C. No Grove. Pregunta número 2. Que é un alxibe? É unha especie dependente da época castrexa. É un almacén de auga potable da época dos castros. É un arma da alta sociedade castrexa representada na maioría dos petróglifos. Pregunta número 3. Para que construían os castros preto dos ríos? A. Para comerciar. B. Para ter agua para os animais e para os cultivos. C. Para evitar os ataques dos enemigos. Número 4. Por que no castro da Lanzada se conservaron tan ben os restos humanos da época castrexa? A. Porque os enterraron moi fondos, metidos debaixo de grandes lousas. B. Por a conservación do sal que había nesa zona. C. Por o efecto conservador que tivo a area. Pregunta número 5. Que animais tiñan nos castros? A. Vacas, ovellas e porcos. B. Cans e gatos. C. Ningún, non tiñan animais. Pregunta número 6. Como se chama esa especie de capa que levaban os guerreiros castrexos? A. Sago. B. Saldo. C. Carreiro. Pregunta número 7.
Para que usaban as murallas? A. Para que os castros fosen máis bonitos. B. Para que os animais non escaparan. C. Para protexerse dos ataques dos inimigos. Pregunta número 8. Que é unha arracada? A. É un brazalete da época castrexa. B. É un pendente da época dos castros. C. É unha especie de delantal que formaba parte da indumentaria castrexa femenina. Pregunta número 9. Que eran os petróglifos? A. Eran cuncas que usaban nas cociñas. B. Son gravados feitos en pedra. C. Era unha arma usada polos castrexos. Pregunta número 10. En que provincia se atopa o castro de Viladonga? A. En Lugo. B. En Ourense. C. En Pontevedra. Pregunta número 11. Con que material facían as casas dos castros? A. Con ladrillos e cemento. B. Con madeira nas paredes e nos teitos. C. Con pedras nas paredes e paus e vexetais para o tellado. Pregunta número 12. Onde se atopou o cabezón do Trega? A. Castro de Baroña. B. Castro do Monte Trega. C. Castro Valente. E agora retiramos os bolígrafos das mesas para comprobar as respostas acertadas. Pregunta número 1. Onde está o castro de Castrolandín? A. En Cuntis. B. En Porto do Son. C. No Grove. A resposta correcta é o A. En Cuntis. Pregunta número 2. Que é un alxibe? É unha especie dependente da época castrexa. É un almacén de auga potable da época dos castros. É un arma
da alta sociedade castrexa representaba na maioría dos petróglifos? A resposta correcta é o B, un almacén de auga potable da época castrexa. Pregunta número 3. Para que construían os castros preto dos ríos? A resposta correcta, o B, para ter agua para os animais e para os cultivos. Pregunta número 4. Por que no castro da Lanzada se conservaron tan ben os restos humanos da época castrexa? A. Porque os enterraron moi fondos, metidos debaixo de grandes lousas. B. Por a conservación do sal que había nesa zona. C. Por o efecto conservador que tivo a area. A resposta correcta é o C, por o efecto conservador que tivo a area. Pregunta número 5. Que animais tiñan nos castros? A. Vacas, ovellas e porcos. B. Cans e gatos. C. Ningún, non tiñan animais. A resposta correcta, o A. Vacas, ovellas e porcos. Pregunta número 6. Como se chama esa especie de capa que levaban os guerreiros castrexos? A. Sago. B. Saldo. C. Carreiro. E a resposta correcta é o A. Sago. Pregunta número 7. Para que usaban as murallas? A. Para que os castros fosen máis bonitos. B. Para que os animais non escaparan. C. Para protexerse dos ataques dos inimigos. A resposta correcta é o C. Para protexerse dos inimigos. Pregunta número 8. Que é unha arracara? A. É un brazalete da época castrexa. B. É un pendente da época dos castros. C. É unha especie de delantal que formaba parte da indumentaria castrexa femenina. A resposta correcta é o B. É un pendente da época castrexa. Pregunta número 9. Que eran os petróglifos? A. Eran cuncas que usaban nas cociñas. B. Son gravados feitos en pedra. C. Era unha arma usada polos castrexos. A resposta correcta é o B. Son gravados feitos nas pedras. Pregunta número 10. En que provincia se atopa o castro de Viladonga? A. En Lugo. B. En Ourense. C. En Pontevedra. E a resposta correcta é o A. En Lugo. Pregunta número 11. Con que material facían as casas dos castros? A. Con ladrillos e cemento. B. Con madeira nas paredes e nos teitos. C. Con pedras nas paredes e paus e vexetais para o tellado. A resposta correcta é o C. Con pedras nas paredes e paus e vexetais para o tellado. Pregunta número 12. Onde se atopou o cabezón do Trega? A. Castro de Baroña. B. Castro do Monte Trega. C. Castro Valente.
A resposta correcta é o B, Castro do Monte Trega. Moi ben, ata aquí as preguntas do concurso Castrómetro. Que tal? Aceptastes moitas preguntas? Esperamos que vos gustara e que aprenderades moito nos castrexos e castrexas. Grazas por participar. Un saúdo dos nenos e nenas de primeiro e segundo de primaria. Ata a próxima, compañeiros e compañeiras. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, Na túa escola.